Ao carón dos cambios políticos emanados da denominada Primavera Árabe, principalmente en países do Magreb como Tunisia e Exipto, o próximo 25 de novembro Marrocos levará a cabo eleccións legislativas consideradas como históricas, precisamente porque veñen precedidas por un proceso de reforma constitucional anunciado polo monarca marroquí Mohamed VI en marzo pasado e que foi refrendado popularmente a través dunha consulta popular o pasado 1 de xullo cunha abrumadora aceptación de máis do 98% dos marroquíes. Esta reforma, denominada oficialmente en Marrocos a Lei Fundamental, tentará preservar unha serie de cambios a nivel constitucional que, tomando en conta a celebración destas eleccións legislativas o próximo 25 de novembro, buscarán consolidar en Marrocos unha especie de monarquía parlamentaria constitucional que permita de alguna forma tamén unha división de poderes dentro do Estado marroquí. De cara a este proceso electoral legislativo, unha das principales prerrogativas a cambiar en este proceso electoral será a elección de 395 diputados en vez dos 327 que ata agora conformaban a Asamblea Nacional marroquí de acordo á última elección legislativa celebrada en 2007. Que escenarios poden abrirse a partir de agora con unha lei fundamental de reforma constitucional en curso, tamén pola preservación de diversas protestas e movilizacións en Marrocos, principalmente de febreiro pasado, que levaron á conformación dunha plataforma popular, principalmente impulsada pola mocidade marroquí, denominada o Movimento 20F, en relación á gran manifestación realizada ese día 20 de febreiro en Marrocos. Obviamente, o xogo político marroquí, despois destas eleccións legislativas, tórnase aberto por vez primeira. Non se anuncia un previsible gañador nestas eleccións legislativas e moi probablemente a conformación do próximo Parlamento marroquí non modificará sustancialmente a composición actual, aínda que sí unha maior participación electoral e a posibilidade de impulsar reformas políticas e democráticas que impliquen unha maior participación da mocidade, unha maior participación das mulleres na conformación dos escanos parlamentarios e tamén ir finalizando o elevado peso que ten o nomadismo tribal e regional dentro dos partidos políticos marroquíes. Obviamente, os principais favoritos están concentrados no Partido Conservador e Promonárquico Istiklal, no partido o movimento islamista Partido da Justicia e do Desenvolvemento, que, adoptando unha posición moito máis pragmática, non ameaza con romper sustancialmente a inviolable autoridade do monarca marroquí no plano político e espiritual. Probablemente o Partido Islamista marroquí, o Partido da Justicia e do Desenvolvemento, tomará nota dos cambios que están levándose a cabo na veciña Tunisia tras a reforma constituinte aprobada o pasado 20 de outubro e que levou o Partido Islamista tunecino actualmente no poder a levar a cabo unha serie de cambios pragmáticos. Outro dos actores políticos clave neste proceso electoral marroquí será a consolidación do Partido Socialista como unha das formacións parlamentarias máis importantes. Cun escenario aberto, coa posibilidade de certos cambios nos actores políticos marroquíes e unha reforma constitucional en curso, moitos especulan coa capacidade que terá esta reforma constitucional para realmente reformar o poder do constituído en Marrocos, principalmente a raíz do monarca. Moi probablemente estas eleccións parlamentarias nomearán un novo primeiro ministro que gobernará en conxunto xunto ao monarca marroquí Mohamed VI, e as élites administrativas e políticas marroquíes tentarán moderar algún tipo de reforma radical que non implique reproducir en Marrocos unha situación similar ao que sucedeu en Tunisia ou en Exipto coas caídas das autocracias de Ben Ali e de Mubarak nestes países árabes. Marrocos é un socio estratégico moi importante para a Unión Europea, polo que estas eleccións legislativas estarán moi de cerca monitoreadas por observadores europeos que ven a Marrocos como un socio comercial de seguridade estratégicamente importante. Finalmente, pouco se fala neste proceso legislativo da posible implicación dunha maior descentralización administrativa nas rexións marroquíes. Este proceso está estipulado igualmente na reforma constitucional que foi aprobada en xullo pasado e que terá nestas eleccións legislativas un paso adiante para poderse levar a cabo. O escenario máis probable é que a
previsible reforma que propicie una mayor descentralización administrativa dentro de Marruecos sirva para sepultar cualquier tipo de implicación do problema saharaui dentro da inviolable unidade nacional marroquí tal e como estipula a Constitución. Por tanto, estas eleccións legislativas, aínda que históricas, que poden abrir un novo compás político dentro do país magrebí, moi probablemente tentará de moderar unha reforma cosmética que non implique unha alteración sumamente substancial dos poderes constituídos en Marrocos, aínda que abrindo a posibilidade de constituir unha monarquía parlamentaria onde os contrapesos de poder sexan moito máis abertos e participativos do que ata agora ven sendo unha monarquía sumamente autocrática e pouco democrática. Diversas ONGs de dereitos humanos venen denunciando nos últimos meses unha intensificación da censura e da represión política contra diversos líderes políticos opositores, un escenario que obviamente obstaculiza ou entorpece de alguna forma o que o régimen marroquí tenta como vender como unha especie de reforma democrática sumamente válida a través destas eleccións legislativas.